porque o paraguas é direito. E nós, moitas veces na nosa vida, actuamos mecánicamente e vamos protegidos da rutina, pero levamos un paraguas negro, sexa luz, martes, viernes, xogo, a pasar a semana, a pasar os meses. E a nosa vida sempre é un paraguas negro de rutinas, de horarios, de hábitos adquiridos que non nos pensamos, que non nos paramos para reflexionar. E non pasa nada, vamos con paraguas negro, non nos mollamos, e a vida sigue, e avanzamos, pero nada cambia. Todas as demais persoas con as que nos cruzamos pola rúa levan tamén paraguas negros. E así vamos, todos con paraguas negros por ben, isto é a rutina. Pero que pasa ás veces? A mí pasou, por eso vos lo conto, non por afán de ser máis listo que a vos. Pasa ás veces que hai formas de escapar da rutina, de descubrir cousas novas. Unha delas, evidentemente, é a lectura. Non é única. E dentro da lectura hai unha forma moi especial de escapar da rutina que nos cambia por dentro, que é a poesía. Non toda a poesía é boa. Cuidado. Non me veña a vender aquí a moto de que todos os poemas son chupos. Non, hai poemas que son asquerosos, feos, aburridos. Pero, que pasa cando eu acabo un poema que me chega ao corazón, que expresa en palabras aquilo que eu nunca souben expresar por dentro e que dunha maneira misteriosa ou distinta di algo que a mí me afecta? Pois pasa que por fora eu sigo sendo o mesmo, pero por dentro non. Cando eu leo un poema que me gusta, por dentro vou así. A miña vida cambia. E entón tamén vou pola rúa con os demais. Vou pola rúa con os demais, sigo andando, facendo as miñas rutinas, vou igual vestido por fora, aparentemente nada cambiou, pero por dentro eu escapei da rutina. Son distintos, son diferentes, e teño outras cores que fan a vida máis original, distinta, diferente, rebelde. Ler poesía é ser rebelde, porque ninguén o fai. Só os rebeldes len poesía. Entendedes o cambio que operou en min a poesía? Por dentro, cando leo un poema que me gusta, síntome así, non como se levara a cima palabras negras. De acordo? Bueno, pois agora, despois desta